As reservas protegidas. A política de reservas ou a tendencia que ultimamente se ten dado na creación e mantemento de espazos onde a actividade humana é limitada é unha das principais formas de conservar o funcionamento dos ecosistemas e é o centro desta materia de xestión de espacios protegidos e biodiversidade. A imaxe mostra o Parque Nacional de Doñana con unha das súas zonas máis emblemáticas, os cotos no medio das dunas móviles. A política de reservas protegidas empezou cos primeiros parques nacionais a inicios do século XX e finais do século XIX e o que vemos neste gráfico é a evolución da área total designada como área protegida, non só parques nacionais, estamos a falar de todo tipo de áreas protegidas, e o número de sitios designados, e esta era a situación en 1990, según esta página web da World Conservation Monitoring Center. Aproximadamente 12 millóns de kilómetros cuadrados estaban sendo protegidos en 1990. Datos máis recentes de cantas reservas hai realmente indican que a progresión no número de reservas pois sigue aumentando. Estes son datos que chegan hasta 2014, o último informe do World Monitoring Center. E aquí temos a área, estamos a chegar xa a 34 millóns de kilómetros cuadrados en 22 anos dende a imaxe anterior. Pasamos de 12 millóns de kilómetros cuadrados a 34 millóns de kilómetros cuadrados. Isto implica que estamos realmente aumentando dunha maneira moi clara a superficie de áreas protegidas. Posiblemente non queden moitos espazos no mundo que se poidan dedicar a áreas protegidas nos próximos anos. É dicir, que estamos seguramente chegando aos valores máximos que os diferentes países van dedicar a este tipo de uso do territorio. A finais de 1989, que era o gráfico que antes vimos, había unha estima publicada por Schaeffer que de forma probablemente optimista consideraba que había uns 4.000 parques nacionais no mundo, cubrindo aproximadamente un 2,8 da superficie terrestre. Sen embargo, a lista da ONU de áreas protegidas de 1997 só tiña 3.384 parques, polo tanto, era un 2,7% da superficie terrestre 10 anos despois da estima publicada por Schaeffer. En 2003, a lista da ONU tiña 102.000 áreas protegidas que cubrían máis de 18 millóns de kilómetros cuadrados, o sea, un 12,6% da superficie terrestre, que é unha área vasta realmente, superior á suma de China, sur e sureste de Asia. Nun mapa, estas serían as zonas protegidas dos distintos países e en verde oscuro aparecen os países que teñen dedicado a superficie protegida máis dun 30% da súa superficie nacional. E en verde claro os países que teñen entre un 15 e un 30%. Podemos ver como en Europa a maioría dos países teñen áreas protegidas entre un 5 e un 15%, aínda que hai algún caso con áreas protegidas maiores. E podemos ver tamén que países pobres, tanto de África como de América, sí que teñen apostado moito polas áreas protegidas. No 2014, este é o mapa de áreas protegidas, da lista da ONU de áreas protegidas do 2014, contén 209.000 áreas protegidas, que é un 15,4 da superficie terrestre, e xa estábamos entón en 5.222 parques nacionais, mentras que en 1997 había 3.300, o sea que hai unha diferencia notable. De novo, a maioría dos parques, sobre todo os parques de grandes dimensións, están en América Latina, en África e algunha zona de China. E despois temos o caso de zonas de Alaska ou de Groenlandia, onde a ausencia de poboación pois permite facer parques nacionais moito máis grandes. Neste outro gráfico temos a mellora na información realmente de ano en ano, dende as distintas informes que se fixeron das áreas protegidas dende 2003 hasta 2014.
a porcentaxe de datos onde hai mellor información, con máis puntos ou máis polígonos e o número total de sitios incluídos nesas bases de datos. E o que vemos é que cada vez a información de polígonos é máis importante e a información que só era puntual pois é cada vez menos relevante. É dicir, que estamos mellorando a calidade da información. Esta lista do World Monitoring Center das Nacións Unidas para os espacios protegidos do mundo pois categoriza as reservas seguindo os criterios, imos presentar aquí os criterios da IUCN, e estas categorías son, en primeiro lugar, o que sería unha reserva natural estrita, que é unha área protexida que fundamentalmente está con o objetivo de protexer lugares de interese científico, para investigación, basicamente. Estas son áreas pouco comuns no mundo. O segundo, a categoría a 1B, é unha área natural silvestre, unha área protexida, xestionada principalmente con fins de protección da natureza. E esta non está habitada de forma permanente ou significativa. Se protexe e xestiona para preservar precisamente a súa condición natural. En terceiro lugar, teríamos a categoría 2, que é a de Parque Nacional. Un parque nacional, según a clasificación da IUCN, é unha área protexida xestionada principalmente para a conservación de ecosistemas e con fins de recreación. E esta é a diferencia fundamental coa área natural silvestre, onde os fins de recreación non están entre os seus obxectivos principais. Así que un parque nacional como este de Victoria en Australia, o Grampians National Park, pois é un lugar que se espera que sexa visitado polas persoas e, polo tanto, teña tamén ese aspecto recreativo moi importante. Actividades de tipo espiritual, científico, educativo, recreativo e turístico, todas elas compatibles dende o punto de vista ecolóxico e cultural coa conservación deste lugar. Temos ademais a categoría 3, que serían os monumentos naturais, categoría que existe tamén na nosa legislación. Aquí tedes un monumento natural de Galicia, a Fraga de Catasós, en Lalín. Esta área protexida está xestionada principalmente para a conservación de características naturais específicas e normalmente de menor tamaño que un parque nacional. Trátase de lugares de interés excepcional ou moi destacado por distintos puntos de vista, pero que non soen ser espazos de grandes dimensións. A categoría 4 incluiría as áreas para a xestión de hábitats ou especies concretas. Son áreas protegidas para a conservación. E aquí se intervén a nivel de xestión coa intención de satisfacer as necesidades de determinadas especies que precisan xusto deste tipo de acción de xestión das súas poboacións. Aquí temos, por exemplo, un indicador dentro do Parque Regional de Nebrodi, en Sicilia, que correspondería a unha paisaxe terrestre ou mariña protexida, unha área protexida xestionada principalmente para a conservación de algún tipo de paisaxe concreto, tanto mariño como terrestre. E o que se pretende é salvaguardar a integridade desta interacción tradicional entre a cultura humana e o lugar protegido. A categoría 6 sería a última categoría de áreas protegidas dentro da IUCN, que serían áreas protegidas con recursos gestionados. Estas son fundamentalmente para a utilización sustentable dos ecosistemas naturais. É unha área que contén predominantemente sistemas naturais non modificados, que é obxecto de actividades de xestión para garantir a protección a longo prazo dese espazo e, ademais, proporcionar simultaneamente un fluxo sustentable de produtos naturais e servizos para satisfacer as necesidades da comunidade. En boa medida, isto se corresponde co que está dentro do programa MAP da UNESCO como reserva da biosfera. A distribución de espacios protegidos no ano 2003 tiña estes números nas distintas categorías, puxen ao lado de cada unha das categorías a que corresponde para que podamos ter isto presente. E podemos ver, por exemplo, os parques nacionais correspondían neste ano 2003 3.881 parques nacionais cunha proporción das áreas protegidas totales do 3,8% e unha área coberta de 4.400.000, o que representa en área un 23,6%. É dicir, aínda que son solo un 3,8%,
os parques nacionais soen ser de grandes dimensións, polo tanto, a superficie protexida dentro da categoría parques nacionais é a máis importante en cuanto á área total protexida. A segunda sería a área protexida con recursos gestionados, que ten un 4% en cuanto a número total de áreas, pero como tamén son de grandes dimensións en xeral, pois temos un 23% de superficie dedicada a este tipo de reservas. Se comparamos a situación que había en 1997 coa situación de 2003, podemos ver que a área 4, que como vemos aquí son as áreas de xestión de hábitats e especies concretas, representaban un 30% no 97, un 29% no 2003 en cuanto a número. Podemos ver que os parques nacionais, que son a categoría 2, que temos por aquí, eran un 8% da área en 1997, pero pasaron a ser un 7% da área no 2003. Por lo tanto, hai pequenas diferencias realmente neste lapso de tempo entre a distribución dos distintos sitios en cuanto a número de reservas. En cuanto a superficie terrestre, neste caso, aquí temos as proporcións de superficie terrestre que está protegida en distintas regións do mundo. Como comentaba antes, lugares como América Central, Sudamérica, Hawái, por exemplo, Norteamérica, que inclúe tamén Groenlandia, pois temos aquí superficies protegidas de un 24, 25% ou dun 20%. Tamén o mesmo no Brasil, que é un 18%. É dicir que, como podemos ver, estes lugares son os que poseen maior superficie terrestre protegida. Datos para 2003. En cuanto á forma de xestión, a gobernanza destas áreas protegidas, pois temos 4 tipos de formas de xestionar estas áreas. Temos, por exemplo, lugares que son gobernados por precisamente os gobernos, por axencias gubernamentais de distintos tipos. Pode haber varias opcións dentro desta alternativa. A segunda opción sería unha gobernanza compartida, que, por exemplo, pode ser entre varios países, pode ser colaborativa de varios tipos de formas de xestión e, ademais, é pluralista en cuanto a que hai unha xestión que é compartida dende varios puntos de vista. A categoría C serían aqueles espazos que son privados e, polo tanto, son declarados e xestionados por propietarios privados, tanto por organizacións non gubernamentais como corporacións ou incluso individuos concretos que son os propietarios desa reserva. E teríamos un último tipo, a categoría D, que sería aquelas espazos protegidos que teñen unha gobernanza por povos indígenas ou comunidades locais, cousa que é unha das formas probablemente máis interesantes de xestión, porque son os propios poboadores da zona os que, de alguna maneira, protexen as áreas e establecen as prioridades de conservación e de xestión desas áreas. Reservas privadas, por exemplo, esta rara avis en Costa Rica, abundan moito en Latinoamérica. Os parques nacionais, por exemplo, este un indicador do Parque Nacional Galápagos, que pertence a Ecuador, son dos típicamente espazos que están xestionados polos gobernos. Se o vemos en rexións, aquí temos as zonas xestionadas polo goberno, as compartidas, as privadas e as indígenas, e aquelas que non hai datos, nos distintos cores temos distintas zonas xeográficas. Entón podemos ver que no caso do goberno, isto é predominante en Europa, que é este color que temos aquí. O caso da zona compartida, da gobernanza compartida, predomina en Oceanía e é bastante común en África. As privadas son predominantes en Norteamérica, tamén comúns en Oceanía, tamén aparecen en outras zonas, e as indígenas son comúns en Sudamérica, Oceanía e América Central, que son onde máis zonas protegidas xestionadas polas comunidades existen.
Ben, unha vez que coñecemos entón os diferentes tipos de áreas protegidas e as diferentes formas de xestión desas áreas, podemos plantexarnos unha pequena discusión acerca de cales son os obxectivos para a creación destas reservas. Esta imaxe do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia mostra dende o punto máis alto da illa sur de San Martiño o aspecto do Parque Nacional cunha vexetación dominada, neste caso, por plantacións de eucaliptos que se fixeron nos anos 50, cunha modificación sustancial dos valores naturais deste espazo. Os obxectivos para a creación de reservas, polo tanto, non sempre se relacionan co valor ambiental directamente por exemplo, a vegetación, como neste caso. Temos diferentes formas de aproximarnos á creación de reservas de maneira histórica. En primeiro lugar, hai lugares que son protegidos porque se pretende conservar grandes ecosistemas para proporcionar servicios á sociedade. Por exemplo, vacías naturais ou grandes bosques. Aquí temos un exemplo de un bosque protegido en Kenia. O sea que o obxectivo é a protección de grandes ecosistemas, de ecosistemas de interés, como por exemplo a Illa de Cabrera, Parque Nacional, ou por exemplo, poñemos aquí unha fotografía do Parque Nacional do Teide en Tenerife. Grandes ecosistemas, grandes sistemas, neste caso terrestres, que merecen a súa protección pola súa excepcionalidade. O segundo gran obxectivo para a creación de reservas é a preservación da biodiversidade. E neste senso, o importante é centrarse na conservación de aqueles lugares que teñen maiores valores dende un punto de vista natural. Por exemplo, aquelo que se ten denominado os puntos quentes da biodiversidade, que son os lugares do planeta onde se atopa un maior número de especies nun espacio reducido. E, polo tanto, pois son puntos de alto interés. As selvas tropicais, como esta fotografía da selva amazónica en Hatunsacha, en Ecuador, son dos lugares típicamente máis ricos en biodiversidade e, polo tanto, entran dentro desta categoría. Tamén os arrecifes de coral, como estes da illa de Naingani en Fiji, entrarían dentro dos puntos quentes da biodiversidade. E finalmente temos un terceiro tipo de obxectivos para a creación de reservas, que é a protección de especies concretas ou grupos de especies concretos. Especies carismáticas, especies que normalmente son vertebrados de gran tamaño e que, polo tanto, atraen o suficiente apoio dende un punto de vista social como para que se declaren reservas para a súa protección. Os elefantes serían un caso claro deste tipo de organismos carismáticos, ou, por exemplo, os koalas, evidentemente doutro tipo de ecosistema, ou aquí vos poño pois un vertebrado excepcional, como son as xirafas, pero tamén hai casos onde a preservación pode ser para algún invertebrado, onde que é raro que isto ocurra. Aquí tedes a Pinna nobilis, unha especie de molusco do Mediterráneo moi interesante en perigo de extinción. Hai un sesgo antropocéntrico neste tipo de reservas, obviamente, porque son os vertebrados os que normalmente acaban sendo protegidos e, sobre todo, aqueles que teñen grandes ollos, que teñen, polo tanto, unha imaxe pública moi atraente. Pero non só eso, tamén podemos ter especies carismáticas como plantas de grandes dimensións. Por aquí temos unha sequoia en Redwood. Aquí tedes un enlace onde podedes ver esta reserva que ten precisamente as árbores máis grandes do mundo. Esta que chaman aquí o padre do bosque, que aquí vos lo amplío e os poño os datos, 5,1 metros de diámetro a altura do peito, unha circunferencia na base de 20,4 metros e unha altura de 76,2 metros, o cual non está nada mal. Ou este outro exemplar que se chaman a madre do bosque, 4,7 metros de diámetro a altura do peito, unha circunferencia de 21,3 metros na base e máis de 100 metros de altura. Realmente unha árbore excepcional. E aquí tedes pois un exemplo de unha persoa que se distinguiu precisamente pola protección destas árbores e que ten unha placa dedicada no Parque de Protección dos Redwood. O sea que temos
por lo tanto, tres tipos de objetivos grandes para a creación de reservas. A seguinte cuestión que imos discutir é se son realmente útiles as reservas para a conservación. Esta é unha pregunta que nos temos que facer porque se estamos dedicando grandes sumas de diñeiro, superficies terrestres importantes e mariñas para a protección de certos ecosistemas como reserva, deberíamos entender que isto ten que ter unha utilidade. Entón, existe moita evidencia, sin embargo, de que as reservas non contribúen eficazmente a evitar a extinción das especies de gran tamaño. É dicir, aínda que unha das razóns para realizar estas reservas son precisamente grandes especies de animais, xusto son esas as que precisan espacios tan grandes que normalmente as reservas non son capaces de proporcionar unha protección eficaz. Pero hai outras razóns que evidentemente están detrás da protección destes espazos. Os conflitos sociais son moi comuns e producen efectos negativos sobre o funcionamento das reservas e é algo moi relevante en moitos sitios. E ademais temos datos que demostran que a xestión en moitos casos é deficiente porque non hai suficientes recursos ou porque simplemente a xestión dende un punto de vista da vontade política está moi limitada. Por exemplo, no 1994 había en España 101 parques naturais rexistrados e deses 21 tiñan os seus planos de ordenación de recursos naturais e os planos rectores de uso e xestión en tramitación. 44 non presentaban ningún tipo de plano de xestión e só 36 tiñan algún tipo de planificación. Podémoslo ver aquí neste gráfico onde se mostra dende 1989 hasta 2001 como o número de espacios declarados foi moi por riba ou moi por diante do número de espacios que tiñan o seu plan de ordenación de recursos naturais aprobado. Só na década do 2000 empezou isto a igualarse, é dicir, que a situación dos planes de ordenación de recursos naturais está sendo boa, pero non é o mesmo para os planes rectores de uso e xestión, como podemos ver neste gráfico. Se declaran moitos máis espacios dos que se aproban os seus planes de rectores de uso e xestión. É dicir, isto indica que non hai suficiente recursos nen vontade política para levar adiante o que a propia lei que nos demos pois establece, que sexa a aprobación destes planes rectores de uso e xestión. A superficie protexida por figura de protección e grado de desenvolvemento dos seus instrumentos, aquí para o caso do ano 2013, bueno, isto está publicado con datos a finais de 2013 e isto sería o que temos, ¿no? Superficie protexida, superficie que ten os seus planes de ordenación aprobados e superficie que ten os seus planes rectores de uso e xestión aprobados. Como vemos, hai para os parques naturais bastante diferencia. Nos parques nacionais tamén hai bastante diferencia, sobre todo os POR non están aprobados na metade da superficie destes planos, destes espazos. Ben, que razóns entón temos para establecer estas reservas? Non estou agora a falar dos obxectivos, senón as razóns que en principio poderíamos plantear dende un punto de vista científico. Por un lado, a evidencia da fragmentación de hábitats, que é moi clara en moitos lugares do planeta, cada vez máis. Esta é unha imaxe de satélite que presenta as pautas de uso do solo nunha península do estado de Washington e unha foto antigua do 2 de xuño de 1978. Aquí hai un parque nacional. O Parque Nacional Olympic National Park, que ten este borde, como podedes ver agora coa imaxe onde superpuxen o perímetro dese parque nacional. E o que podemos comprobar é que o Parque Nacional protexe de maneira moi efectiva as masas forestais, cousa que non ocorre fora do Parque Nacional, onde se pode observar pois o efecto das claras, das cortas e do cambio do uso do solo. O sea que hai unha fragmentación de hábitats moi evidente e está claro que as reservas protegidas sí que consiguen en moitos países frenar esta fragmentación. En algúns lugares isto é tan evidente que a fragmentación de hábitats vai a unha velocidade espantosa. Por exemplo, para Brasil, Rondônia, unha fotografía en color falso de 1975 e a mesma zona en 1986.
onde xa se colocaron unha estrada principal por aquí, todas as estradas paralelas, e agora vemos o mesmo para 1992. Se volvemos para atrás para darnos unha idea de 1975, isto estaba perfectamente intacto, 1986, 1992. Hai moitos exemplos deste estilo. Aquí temos dúas imaxes do mesmo sitio. Aquí vedes unha pequena lagoa. 4 de agosto do 86, 11 de agosto do 2001, con unha absoluta cambio e destrucción de toda esa zona a partir de puntos centrais dunha cuadrícula que se estableceu aí. Outro exemplo, para a illa de Sumatra, esta fotografía de 1992, esta fotografía de 2001, onde xa se observan zonas que se cortaron e, polo tanto, cambian a súa fisionomía. Pero é evidente que quedan zonas sen explotar, particularmente na Amazonía. Aquí tedes varias imaxes dunha zona escollida ao chou, ao azar, dentro do selva amazónica, 1999, 2001, 2002, e non se observa ningún tipo de efecto humano porque esta é unha zona moi remota. En consecuencia, algúns pensan que a situación ambiental non é tan grave. E precisamente no ano 2001 publicouse un libro que Bjorn Lomborg foi o seu autor. Aquí tedes unha fotografía do autor, que se titulaba The Skeptical Environmentalism, o sea que sería o ecoloxista escéptico. E neste libro, pois, Lomborg, pois, tentaba de presentar a evidencia a partir de datos estatísticos de distintas fontes internacionais para apoiar a idea do seu argumento de que non hai realmente unha situación tan grave como a que acabamos de presentar nas imaxes anteriores. Critica a forma en que moitas organizacións ambientais dicen que fan un uso selectivo dos datos para influenciar as decisións sobre a política ambiental e, como vedes aquí, pois hai unha serie de revisións que se publicaron en xornais como The Economist, o The Daily Telegraph, o The Washington Book Post Review, como vemos aquí, todas elas son moi positivas cara ao libro. A mensaxe do libro era basicamente que hai unha especie de organización de, por así decirlo, grupos ambientalistas a nivel mundial que están dando unha imaxe errónea do estado do mundo e que realmente non é a imaxe real. Dice, na parte 2 do libro fala do benestar humano e examina o tamaño da poboación mundial e conclúe que nunca antes houbo tan grado de prosperidade como neste momento. Estamos a falar do ano 2001, o libro. Podemos manter esa prosperidade para o futuro? Pois ele é moi optimista e dice que sí. Na parte 4 pois examina os efectos da contaminación e se isto realmente está facendo problemas para a saúde humana. Dice que non é así, que a contaminación está diminuindo e os problemas do futuro, entre eles examina pois os problemas dos produtos químicos, a perda de biodiversidade e o cambio global, e conclúe que os produtos químicos, o medo aos produtos químicos e a reducción de especies é exagerado e que se están gastando enormes cantidades de diñeiro para reducir o quentamento global, e dice que é un gasto inútil, un diñeiro mal empregado. Para o estado do mundo, que sería a última parte do libro, a mensaxe é que as prioridades deben ser asignadas para un análise de coste-beneficio. Conclúe, polo tanto, que o mensaxe é que os nenos nacidos actualmente tanto nos lugares industrializados do mundo como nos países en desenvolvemento van vivir máis e terán mellor saúde, terán máis comida, mellor educación, maior nivel de vida, máis espacio ou tempo disponible para ocio e moitas máis posibilidades sin que o ambiente sexa destruído. E isto é un mundo moi bonito ou, obviamente, maravilloso. Bueno, esta visión
tan optimista do libro caese pola propia evidencia da propia historia, non? A situación actual non é precisamente a que Lomborg vaticinaba no seu libro. Todas as revisións que se fixeron do libro por expertos no campo indican que os argumentos que empregaba Lomborg no seu libro non son correctos porque el precisamente usa o mesmo que criticaba das organizacións ambientalistas, colle só certas fontes de maneira sesgada e polo tanto só emprega aqueles datos que vayan en favor do seu argumento, así que recibiu críticas moi negativas en Nature, en Science, en Scientific American, en New Scientist, pero certamente sí, había e sigue habendo no seu momento críticas positivas en páxinas web de tipo neoliberalismo.com, expansiondirecto.com, como vedes aquí, pois unha serie de referencias non precisamente de, poderíamos decir, de prestixio científico. Hai unha traducción ao español do libro que foi publicada no 2003, costaba 30 euros no seu momento. O libro está na biblioteca, agora lamentablemente a biblioteca está fechada, pero sería interesante que lle botades unha ollada porque, bueno, xa pasaron casi 20 anos dende a súa publicación e é interesante ver ata que punto que no seu momento presentaba Lomborg pois se pode manter vista a evidencia actual. Houbo un grave problema de, por así decirlo, honestidade científica. O libro foi publicado e indicaba que se trataba dun análise científica e, polo tanto, segundo o autor, obxectivo. Sen embargo, a Academia Danesa de Ciencias, que revisou os argumentos do libro, visto que tivo tanto impacto mediático, por denuncias que recibiu de certos científicos, chegou á conclusión de que realmente a práctica científica non estaba feita de maneira correcta. Evidentemente, si se trata dun libro científico, debe seguir unha serie de metodoloxías que evidentemente non seguiu, polo que concluíron que o libro era científicamente deshonesto. Así que, a pesar das afirmacións do seu autor e a pesar de que este libro lle deu seguramente un cambio á súa vida moi importante, chegou a ser ministro de Medio Ambiente en Dinamarca, pois non estamos a falar de un traballo científico, en realidad se trataba dun traballo de opinión, dunha persoa experta en estatística, pero non experta en cuestións ambientais e que, polo tanto, pois non empregou a información disponible. E é interesante como ao paso do tempo pois pon cada cousa no seu sitio. Eu sigo recomendando que leades este libro porque, a pesar de todo, ten cousas boas, por suposto. Non se trata de un traballo mal feito, só que non está ben dirixido, por así decirlo, e ten os problemas de non empregar toda a información disponible e, sobre todo, de falta de coñecemento de moitos dos temas que trata. Ben, deixando este asunto, pasamos agora a falar de cuestións xa relacionadas coa xestión de espazos protegidos e coa algunhas das motivos polas quais estes espazos se teñen declarado, non? Aquí temos o artículo 3.1 da Directiva Hábitats, que di que se crea unha rede ecolóxica europea coherente de zonas especiais de conservación denominada Natura 2000. Dita red, composta polos lugares que alberguen tipos de hábitats naturais que figuran no anexo 1 e hábitats de especies que figuran no anexo 2, deberá garantir o mantemento e, no seu caso, o restabrecemento dun estado de conservación favorable dos tipos de hábitats naturais e dos hábitats das especies das que se trate na súa área de distribución natural. A rede Natura 2000 incluirá asimismo aquelas zonas de protección especiais designadas polos Estados membros co arreglo ás disposicións da directiva. Isto sería unha forma de plantexarnos un tipo de rede de espacios protegidos que tenta de representar nesa rede a biodiversidade regional, é dicir, todos os diferentes tipos de ambientes, de hábitats naturais representativos de Europa deberían estar incluídos nesta rede chamada Rede Natura 2000.
Isto é, polo tanto, unha forma de optimizar os espazos protegidos, facer que sexan representativos dos diferentes tipos de hábitats. E, obviamente, como comentábamos antes, tamén as zonas de interés máis especial ou máis chamativo, aqueles que son puntos quentes da biodiversidade. Entón, se nos imos pola representación da biodiversidade regional, temos problemas. Moitos das redes de espazos protegidos do mundo non foron diseñadas tendo en conta estas premisas e se fan de unha maneira que poderíamos denominar fundamentalmente oportunista. É dicir, se declaran espazos protegidos onde se pode e cando se pode e sobre todo cando non hai demasiada oposición social para iso, o que representa unha perda de tempo notable. Un exemplo, este é un dato de 1998, pero en ese caso se analizou a representatividade da biodiversidade regional nos espazos protegidos de Chile e das 11 especies de plantas vasculares que se atopan ameazadas de extinción nese momento en Chile, só 7 estaban incluídas nalgúna das 14 millóns de hectáreas que estaban legalmente protegidas, que é un 18% da superficie de Chile. É dicir, apenas un pouco máis da metade das especies en período de extinción estaban incluídas nunha zona protegida. 3 desas especies, ademais, só estaban nunha área e 5 das 12 especies de grandes mamíferos de Chile con problemas de conservación están solo esas 5 protegidas nalgún parque ou reserva, mentras que as outras 7 non tiñan ningún tipo de protección. Polo tanto, como podemos solucionar este tipo de problemas? Facendo o que se denomina análisis de carenzas, que sería o gap analysis. Un análisis de carencias que representa unha metodoloxía proposta hai xa bastante tempo para optimizar as redes de espazos protegidos. En que consiste un análise de carencias? Ben, en primeiro lugar, intenta precisamente determinar e identificar aqueles puntos débiles do sistema de áreas protegidas en relación coa representatividade da biodiversidade. É dicir, vamos identificar aqueles lugares que teñen carencias e se solucionarán mediante a designación de novas reservas. É dicir, non se trata de determinar as carencias de lugares protegidos concretos. O obxectivo é examinar a diversidade de hábitats da rexión, ver as áreas protegidas desa rexión e ver que áreas protexen que tipo de hábitats e que tipos de hábitats non están incluídos en ningunha ou en moi poucos áreas protegidas. A análise de carencias emprega, polo tanto, os tipos de vegetación e mapas de distribución para vertebrados, ás veces empregan as bolboretas ou algún outro taxón que teña información adecuada sobre a súa distribución. E isto está baseado na idea, probablemente errónea, bueno, en moitos lugares ademais demostrada claramente errónea, de que as zonas de maior interés para algún taxón, como poden ser os vertebrados ou algún grupo de vertebrados, tamén son zonas de interés para a biodiversidade en xeral. E isto non hai ningunha razón teórica para esperar que sexa así. Hai moitos casos onde as mellores áreas para a protección das bolboretas, por exemplo, pois non son para nada boas para a protección dos anfibios, por decir outro grupo, non? Entón, isto é un problema. Os mapas de vegetación se van a introducir nun sistema de información xeográfica, por lo tanto, os sistemas de información xeográfica serán a tecnoloxía que se vai a empregar normalmente nos análisis de carencias. Vamos ver, polo tanto, o uso do solo, as áreas protegidas e os distintos hábitats. O que se intenta é detectar cales son as comunidades de plantas que están infrarrepresentadas, que están, por exemplo, nunha sola área protegida ou en dúas ou incluso en ningunha. E as áreas que se identifican como importantes mediante este método se van a inspeccionar despois en detalle. Evidentemente hai que ir aos lugares para ver se son como parecían segundo o análise feito en gabinete mediante o sistema de información xeográfica. Cales son as limitacións deste sistema? Pois a escala de traballo. Podemos detectar algunhas zonas de interés, pero igual a escala na que estamos ou que temos a información xeográfica metida no noso sistema non permite precisamente detectar, por exemplo, etapas sucesionais, ecotonos que poden ser moi interesantes e que hai que detectar pois co coñecemento sobre o terreo.
Pero bueno, o análisis de carencias é unha metodoloxía útil que todo sistema de áreas protegidas de calquera rexión ou país debería empregar para manter precisamente unha vitalidade desa rede para que sexa o máis adecuada posible para manter a biodiversidade neses espazos. Ben, deixamos entón isto dos análisis de carencias. Imos falar agora de algunhas cuestións que imos pasar un pouco por alto porque de algún xeito isto xa está coñecido mediante as actividades das prácticas. O efecto de insularidade. Isto é unha cousa importante. Aquí temos un pequeno illeu, unha illa moi pequena, para mostrar precisamente o que sería o efecto da insularidade. Se a superficie da illa é pequena, esperamos que o número de especies que poidan vivir aí pois tamén é pequeno. De feito, hai unha relación entre as especies e a área que é unha das leis ecolóxicas mellor establecidas e máis coñecidas e sobre todo das máis antiguas, porque xa no século XIX se coñecían estes efectos. Se representamos o número de especies frente á área, temos unha relación de tipo normalmente non lineal, de tal xeito que o número de especies se relacionaría coa área con unha ecuación deste tipo. Temos un parámetro C que é unha constante ou vai ser a intercepción no eixo de ordenadas cando transformemos isto con logaritmos. Se o transformamos con logaritmos, conseguimos que o que antes era unha curva se transforme nunha recta. Así que o logaritmo do número de especies sería o logaritmo de C, a constante, máis Z, que era o exponente da área anteriormente, polo logaritmo da área. Coa transformación logarítmica, o exponente Z é a pendente da recta. En diferentes hábitats dunha mesma provincia biolóxica, os valores obtidos para a constante Z están normalmente comprendidos entre 0,1 e 0,2, mentras que para as illas dun arquipélago os valores de Z varían entre 0,25 e 0,55 habitualmente e se nos imos a escalas xeográficas maiores, en provincias bioxeográficas, os valores de Z soen variar entre 0,6 e 1,5. Aquí tedes dous exemplos da relación entre área en escala logarítmica e número de especies tamén en escala logarítmica. Isto para as plantas con flores no Reino Unido e isto para as aves de Norteamérica. Como podemos ver, hai unha relación lineal polo menos dentro dun rango de variación do eixo horizontal. Esa representación da biodiversidade regional que se persigue cos espazos protegidos pois ten un problema porque as illas, como acabamos de ver, teñen menor número de especies que unha superficie equivalente do continente. E canto máis lonxe este unha illa da súa provincia bioxeográfica original, menor será o número de especies que teña no equilibrio. Do mesmo xeito, se as illas están moi lonxes do continente, a posibilidade de que as especies cheguen ali por migración son moi baixas e os índices de extinción poden ser incluso maiores que os índices de colonización. O que quere decir isto é que se establecemos un paralelismo entre as illas dende un punto de vista bioxeográfico e os espazos protegidos, que acaban sendo en moitos lugares illas de un tipo de ambiente rodeados dun ambiente inhóspito, o que podemos é empregar o noso coñecemento da bioxeografía insular para estudiar tamén os efectos que o propio illamento ten sobre os espazos protegidos. Teño que dar unha nota de atención sobre isto. É evidente que, aínda que haxa un paralelismo, e podemos establecer un paralelismo entre as áreas protegidas e as illas, por o feito de que unha área protegida pode estar rodeada dun ambiente moi inhóspito, non son exactamente igual no seu funcionamento ecolóxico unha área protegida que unha illa. Por exemplo, fora dunha área protegida terrestre, aínda que o ambiente sexa inhóspito, haberá moitas especies de organismos, tanto plantas como fungos, como bacterias, como animais, que poden colonizar con facilidade o espazo protegido, cousa que nunha illa oceánica, pois isto non é así. A maioría das especies non teñen facilidade para colonizar porque están moi lonxe e están con un ambiente que é realmente inhóspito como é o mar, non? Cousa que non sería para un espacio protegido terrestre. Pero
a pesar desta nota de atención, o que quero dicir é que temos que ter presente estas diferenzas, aínda así hai bastantes similitudes como para que poidamos usar dunha maneira aproximada este modelo insular para as nosas áreas protegidas. E unha das cuestións que se ten coñecido e estudiado, de feito bastante detallado na bioxeografía insular, é o que se denomina o tempo de equilibración, que sería o tempo que tarda unha illa en manter ou chegar a un número de especies en equilibrio, tendo en conta as forzas que xeneran nova biodiversidade e as forzas que eliminan biodiversidade. Por exemplo, para unha illa van ser forzas que xeneran biodiversidade a colonización por parte de organismos procedentes de outro lugar e a xeneración de novas especies de maneira endémica no propio lugar, pola evolución. Esas dúas son as forzas que producen novas especies, mentras que a extinción de especies e a desaparición, polo tanto, desas poboacións sería a forza que vai eliminando biodiversidade desa illa. Canto tempo tarda unha illa dende que se forma como illa en chegar a un punto de equilibrio no número de especies? Eso é o que chamamos o tempo de equilibración. Ese tempo de equilibración tamén o podemos estudiar para unha área protexida. Por exemplo, aquí temos unha área protexida que está rodeada por un espacio natural idéntico ou moi similares. E que pasa cando esa área protexida queda rodeada por un espazo ao redor que xa non é tan similar como antes? Entón, o que vamos pasar ao longo do tempo será ter un número de especies alto a perder esas especies nese tempo de equilibración ata que alcanza un novo equilibrio no número de especies. E esa diferencia é precisamente a extinción debida á desaparición da posibilidade de que as especies que estaban vivindo ao redor da área protegida volvan recolonizar ou consigan manter, por así decirlo, poboacións viables no interior da área protegida. Canto máis diferente sexa o ambiente que rodea a unha área protegida, maior será o efecto esperado deste tempo de equilibración en cuanto a pérdida de especies. Todo isto ten que ver con que as hipóteses entre área e diversidade pois teñen que ver con diferentes factores ecolóxicos. E o que sabemos é que a distribución da biodiversidade non é homoxénea no planeta. Non se distribúe de maneira aleatoria tampouco. Terá que ver coa diversidade de hábitats, en primeiro lugar, e tamén seguro que hai efectos que podemos denominar estatísticos ou efectos de amostraxe, que son os dous factores que normalmente están detrás das hipóteses sobre a relación entre a área e a diversidade biolóxica. En primeiro lugar, como decía, a diversidade biolóxica non se distribúe de maneira aleatoria. Se nos estudiamos, por exemplo, o número de plantas superiores a riqueza de especies e endemismo en zonas de illas, podemos ver aquí, distintas illas de distintas dimensións, o número de especies, o número de endémicos e a porcentaxe de endemismos que pode ser tan elevada como, por exemplo, o 80% para o caso de Nova Caledonia, pero tan baixa para as Illas Cook de tan solo un 1,1% de especies endémicas. É dicir, que temos unha enorme variación no grado de endemismo incluso nas illas. Se collemos organismos que teñen capacidade de moverse moi limitada, como os caracoles terrestres, por exemplo, esta babosa da illa de Madeira, a riqueza de especies deste tipo de organismos, isto é precisamente para as babosas terrestres, depende das distintas illas, pero podemos ver que xeralmente o endemismo supera o 90%, en moitos casos 99,9%, 99%, incluso o 100% se supón aquí para a illa de Rapa. É dicir que temos moitas diferencias con respecto ao caso anterior. Se collemos organismos que son capaces de moverse con relativa facilidade, como bolboretas ou aves que voan, e os comparamos con organismos que non teñen tanta facilidade, como por exemplo os lagartos, pois podemos ter valores de endemismo moi variable, ¿no? Variables endemismos regionais para distintas zonas e endemismos locais para distintas zonas en función das grupos taxonómicos que acabamos de comentar.
É dicir, seguimos con esta máxima, a diversidade non se distribúe de maneira aleatoria. E iso é precisamente o que está detrás dos análisis do que se chaman os puntos quentes. Un deses puntos quentes, no caso da diversidade que corresponde a España, está nas Illas Canarias, que ten grados de endemismos bastante elevados. E os puntos quentes da biodiversidade, precisamente os podemos ver aquí neste mapa mundi, onde están representados en vermello aqueles lugares identificados polos expertos como máis ricos en diversidade biolóxica. E estes puntos quentes, aquí formalmente no traballo que os propuso eran 25 puntos quentes. Eses puntos quentes pois están distribuídos sobre todo por zonas ecuatoriais, tamén a zona mediterránea. As áreas mediterráneas do mundo en distintas zonas pois teñen unha enorme riqueza florística asociada tamén faunística. Eses puntos quentes da biodiversidade están representados aquí nesta tabela que probablemente non se poida ler o que representa, pero non é importante ver os detalles, senón a pauta xeral, e o que temos é que estes 25 puntos de biodiversidade pois representan un 44% das plantas endémicas coñecidas e un 35% dos vertebrados endémicos coñecidos. O sea que temos aquí case a metade das plantas e un tercio dos animais endémicos só nestes 25 puntos que representan unha superficie bastante limitada da superficie do planeta. É dicir, que esta aproximación de análise empregando aqueles lugares que son máis ricos en cuanto á súa diversidade é unha boa forma de aproximarnos á conservación de espazos protegidos e sobre todo á priorización de cales son os lugares que deberían ser perseguidos dende o punto de vista de conseguir neles maiores espazos protegidos. Ben, imos deixar aquí este argumento e facer, polo tanto, rematar esta lección neste punto e continuaremos na próxima lección con outros aspectos relacionados con a xestión de espazos protegidos, neste caso coa selección de áreas para a conservación.